Vale, pois imos ir xa con Super 8, imos ir xa ca conversa, se non me equivoco, conversa número 63 ou 64 desta segunda tempada de O Radar, dice pronto, dende setembro do ano pasado, xente, non me lembro o mismo número, non pasa nada, son tonto. Se alguén non o sabe e me está vendo por primeira vez, son tonto. Pero vemos ca conversa número 63-64, voume primeiramente a desmutear por aquí para que sepan que van a estar en dos minutos non, en un minuto en directo, e os vou a poñer xa voume tirar a piscina, vale? Voume tirar a piscina porque acabo non é que me olvidase, que os nomes son un puto desastre. Entón, eu se non me equivoco, vamos ir, mentre o vou poñendo en pantalla, con Iván e con Glenn, guitarra, voz e batería de Super 8. Pode ser, verdad? Que pasa, tío? Todo correcto. Efectivamente. Bien, vale, comezamos ben. E que upas nomes son... Se tes máis información que a maioría das entrevistas que nos fixeron, tío. Que sempre Carlos, Juan... Claro, que estaba na persona e digo, vale, joder, pues son Diegos, ¿no? Os outros dous son Diegos. E sabía que Iván sí que estaba aquí, pero espera, digo, Glenn, pues sí. Digo, vamos a tirar a piscina. Prefiero tirarme a piscina e se non veo, pues mira. Ben xogado, ben arriesgado, ben arriesgado. Quedou ben. Bueno, que tal, o primeiro de todo, como estades? Pois ben. Ben, tío. Bastante ben, a verdad. É un pouco cansado que eu toco me correr así de noite, estou así un pouco... Estamos de puta madre, tío. Pero guai. Ves, que diferencia hai entre correr de noite ou salir de festa de noite? A amargura do día seguinte, igual. No, sí, pero o cansancio levase de outra forma, porque non, sales de festa, bueno, estás cansado pero disfrutaches. Sí, exacto, e acordaste do guai da noite anterior. Cando estás currando de noite non te acordas do guai do día anterior, da noite. Polo resto, joder, iba a poñerme... A ver, eu non vos avisei isto fora do directo, pero as conversas miñas, eu teño información sobre vos e tal, pero non hai un guión exacto. Entón, aquí mismo vos vou a preguntar polo tempo, aproveitando que se ve aí luz entrando por esas ventanas, que vos vou a preguntar polos inicios do grupo, que vos vou a preguntar outra vez polo tempo, que vos vou a preguntar pola gira, que isto vai a ser un... como diario de Patricia, tío, totalmente inesperado todo. Tal cual, isto, mira, como se estivésemos tomando esas cervezas en persona, pues tal cual, estamos falando con cervezas e pues vai surgindo a conversación daquela maneira. Permitideme un segundo antes de nada porque quero saludar a Volk, que acaba de chegar por aquí, e a Héctor, que se acaba de suscribir por 3 meses xa aquí na Canle, e que di que xa me vou só viña a saludar. Bueno, deixou os cartos e marcha, non está mal. Non está nada mal, a verdad. Non está mal, oye. Agradecido, Héctor, que membro do grupo Lontreira, así que gracias por pasarte por aquí, tío. E nada, hoxe, dicía antes na presentación que a conversa con vos levamos semanas para tentar cuadrar entre uns e outros a data, e tiña moitas ganas de que chegase xo día, tiña moitas ganas. Bastante, tío, a verdad que somos como un puto desastre, tío, pero pásanos así como che decía en todos lados, tío, hai un concerto día 4, que o 4 curro para o 17, que o 17 teño que levar o can a peluquería, pues para o 25, e ao final, para coincidir, antes ainda sendo 3, ainda, bueno, ahora sendo 4 xa é imposible. Sí. E casi sempre teña que ir de xirar algún concerto que posiblemente se cancele, vai a ser culpa nosa, pedimos perdón ou por algún acto no que non aparezamos. Claro, pero mira, é importante comentar isto, o sea, non o feito de complicado que cuadrar, pero sí por la cuestión de que, claro, ahora falaremos máis en profundidade do grupo, de toda a historia e tal, pero que os músicos, o 90% dos grupos que existen, non vivides da música e vos debedes, por desgracia, vamos a decir un pouco así, suerte que hai un traballo alleo á música, pero por desgracia, a que vos tedes que dar prioridade a parte do traballo fora da música que a música na maioría das veces.
Sí, Sí, sí. é que en teoría toda a nosa vida en teoría ten máis prioridade que o rock, tío. Outra cousa é que nós pospoñamos toda a nosa vida para poder facer o rock por aí, tío, pero ao final estás condicionado, que si curro, estás a tua familia, a tua pareja, o que sea, e canto, o sea, é unha cousa que con 25 anos, tío, só había que tocar, non había que facer nada máis. E agora de repente aparecen miles de planes que hai que coordinar e como estábamos facendo vellos, tío. O sea, sabes que te faz bello cando tes unha axenda aí con todo, este día con Dani, entrevista este día, e ao final cumplir é un desastre, tío. Ao final, o sea, penso que a maioría de grupos de Galicia fan isto por pasión e por hobby, basicamente. Porque a retribución que che dá isto tampouco é unha cousa que digas ti, buah, vou me facer de ouro e vou deixar o traballo por isto, é completamente inviable. Vos ao principio, cando comezaches o proxecto, o empezaches a tocar, sexa con este grupo ou sexa pues, con cosas antes que puderon aparecer, tiñades esa mentalidade ou pensamento de a música, cartos, vamos a vivir dela, ou sempre tiveches a cabeza de vale, vamos a facer isto por hobby e o que veña, pois, Sí, no, sexa, pero... Sabíamos que éramos malísimos, tío. É que... ¿Sabes? No, a ver, non vamos a engañar a nadie. Se non o petamos foi porque tampouco non merecíamos, sabes? Non vamos a decir aquí que a música nos está sendo injusta con nós, tío. No, ademais, ainda que te poñas a pensar eso un pouco cando o grupo fixémoslo con 20 anos, tes un pouco a mentalidade de chavalín nesa época, ainda que nese momento te poidas plantear antes do primeiro concerto, vámoslo petar e tal. No primeiro concerto xa foi un golpe de realidade cando fomos literalmente por un par de hamburguesas. Literalmente o que nos pagaron no primeiro concerto, sí, na Ponte Carreira, tío. Un par de hamburguesas. Entón, con eso xa o golpe de realidade que levas é impresionante. Pero depende como se mire, tío, porque foi en 2013, na Ponte Carreira, e daquela formación éramos nosos dous e Xavi, o da Ponte Carreira. Entonces nós estábamos como, hostia de realidade, estamos tocando a cambio de 2 hamburguesas e unha Coca-Cola. Pero en cambio Xavi estaba, tíos, estou de puta madre, estou cenando ceno aquí todos os venres e pago. E hoxe non me estou pagando, tío. Entonces, como cambia a perspectiva, A perspectiva fai ver as cousas. Claro, tío, é cuestión de expectativas. Ahora mismo, calquera persona dirá, ese son os matas. Para os vainos de puta madre, estamos contentísimos. Que máis queremos, tío? Porque vos, despois dese concerto que, oye, a min, claro, o seu é que sexa cobrar en cartos e cobrar unha cantidad, pois tal. Pero ahora mismo penso en que por facer isto, por exemplo, que eu fago por hobby porque eu quero, e sí, hago a suscripción e tal, pero tampouco non me fago rico. Eu penso en facer cada directo por 2 hamburguesas e a min xa me pediría, Eu non o vexo a priori. A ver, tampouco non vamos a ser aquí hipócritas, sabes? Que se te chama e hai pasta, sempre dis, joder, parece que dá máis gusto tocar cando pagan sin andar gateando aí 10 pavos, non? Pero se é como no audiovisual, entón, se o objetivo final é a pasta, ou eres un crack, que non é o noso caso, tío, ou senón, sabes, non pode ser o motor, tío. E nós, por exemplo, nunca facemos por pasta, porque tampouco nunca ganamos pasta. Ao final podes facer un bote e aforrar unhas pelas, pero cando toca gravar o disco que coño sea, ou che rompe a furgo, o sea, sempre van a pasar 1000 movidas que te vas a cargar moita máis pasta da que és capaz a generar, se eres un grupo de rock humilde, se eres a hostia mellor non. Pero este é un tema... tío, é moi complicado. Este é un tema que me gusta sacar, E tampouco despois non aguantas o tirón, porque en que non arranques ganando moita pasta é posible que nunca vayas a ganar, tío. O sea, para que uns poucos triunfen, o resto temos que fracasar, tío. Entonces, tampouco trátase de expectativas, tío. A pasta está guai, tío, pero nunca vai chegar ás cuentas, entonces... No, e pois, este sí que me gusta falalo, tanto a parte de primeira que falamos dos traballos que condicionan o devenir da banda ou o día a día, como os cartos, non tanto, lóxicamente, o que se cobra ou o que non se cobra, porque os cachés pues, varían moito, e hai moitos factores a hora de cobrar tanto isto ou outro, pero sí o feito de que, claro, o complicado que ti vas cobrar X, pero claro, se por exemplo vos ides a tocar a Madrid, por exemplo, algún bolo fora de Galicia, que algún que outro xa tedes dado, pois claro, cobras, pero xa hai un gasto en gasolina,
xa, pois, o que diste, os instrumentos costan cartos, que os instrumentos Sí, non son... non digo que esas contas, os instrumentos nada, xa a fondo perdido non, pero sabes que non vai... Pero depende, tío, por exemplo, non considero que a nivel cartos famos un grupo caro, nin tampouco nunca regalamos conciertos, o que che digo, ao mellor os primeiros, non? Que diste, vas a pedir por favor á peña que te deixe tocar. Pero despois procuramos adaptarnos cando son pues, asociacións culturais ou veciños que están xuntando aí vendendo camisetas ou tas. Cando sabes que non hai unha subvención de 3 millóns, que tampouco non somos o grupo deses tipo de festivales de subvención de 3 millóns, pero bueno, ao final as contas non che van a dar, tío, porque instrumentos, xa non é eso. O máis valioso que lle dedicas ao grupo, tío, non é a pasta, é o tempo, tío. Quen paga todo ese tempo, tío? Sabes? E se o facemos é porque mellor eso que estar, que sei, nunha hora, tío, paleando ali, pues está de puta madre, tío. Se cubre gastos guai e cando non cubre, guai tamén, tío. E claro, que ahora diste unha cousa, porque moi acertada o feito de quen cubre os tempos de ensaio, quen cubre os tempos de grabación, quen cubre os tempos de compoñer, quen cubre todas esas cousas, porque cando se fala, que moitas veces algún asado nos de salas de X cidades, ou incluso festivales, ou xente que quere concellos, quen sexa que organice, ou incluso parte do público, que parece que, claro, como facedes música porque vos gusta, porque a maioría de xente fai música porque lle gusta de primeiras, como que, vos dedicades ou facedes o que vos gusta, claro, os cartos non son tan importantes, pero hai máis alá do tempo que estás no concerto, hai moitas horas detrás, traballadas, moitas horas detrás, máis menos, sí. Pero hai moita cousa detrás para chegar a poder estar... Que é o que máis, tío, ao final, que coño importa que teñas unha guitarra de 100 paus ou 3.000, tío, realmente 3.000 euros en 10 anos non é tanta pasta, tío, como estar 10 anos aí e facendo cancións e ensayas e vas a operar un cartel, o sea, ao final somos bandas que o pouco que se fai temos que facer nós, tío, non hai que si contacto de prensa, que si contacto de ruta conductor, que si aquí o que hai comemos podemos, pouco máis, tío. Non ten unha recompensa a nivel económico, tampouco non a esperamos, tío, sabes, realmente. É o que diste, mentres non nos supoña, hasta ahora tampouco nunca perdemos pasta, é dicir, tío, estamos arruinados por culpa disto, sempre fomos tirando, guai, e mentres se vaya cubrindo, pero que para facer aquí en movida temos que ganar pouco ou nada, se nos fai ilusión, facémosla moito, tío. Mira, temos aquí polo chat a unha persona que a mí dá má sensación de que a coñecer bastante ben un tal D_Falque que di xa deixamos os cartos indo a ensayar Fuck Up P9. O nick é D_Falque. Eu creo que algo sabedes quen pode ser. Ni puta idea, tío. Ni idea, tío. Que é Diego, é o baixista do grupo. O empleado, tío. Estamos ahora mirando se poñer a xornada completa ou deixarla a media xornada. Que por lo que entendo debe ser o que pague a peaje, non? O que se encarga de pagar a peaje polo que di. No, tío, que se ven unha vez ao ano, tío, e xa chega por testar, sabes? O problema que temos é que somos 2 de Ordes e 2 de Vigo, tío. Entonces hai un choque brutal, sabes? E entonces, ¿dónde ensayamos? Este fin de pasado ensayamos aquí en Ordes, tío. E xa dicía, madrugar un sábado para ir a ensayar, tío. Xa estaba protestando, tío. Sabes, se non quere vir pola P9, hai unha... pode, tío. Sabes, pensa que... gustanos moito meter a quinta, ir tranquiliños, a forrar todo a peaxe, tío. Sabes? Está claro que é un roubo, pero é o que hai, tío. Sabes? E cando nos pensamos a Vigo costa exactamente o mismo, tío. Así que se joda. Vale, eu non quería, pero Vigo. Por que tedes membros de Vigo? Porque os aquí conocíanos, tío. A verdade é que con Diego, por exemplo, cando estaba tocando con o Xavi, que era o primeiro baixista que estuvo con nós, de un día, é unha historia así un pouco curiosa, porque de un día para outro díxonos que non podía seguir tocando. Eu conocía a Diego personalmente, tiñamos ese fin de semana un festival que era o Entroido Quente, en Maceda, non? E o día antes, tío, non eu falei con Diego e dixen, joder, animas a vir tocar con nós, porque claro, ahora que podemos, tío, estamos aquí tirados. E dixo ele, sí. Entonces Iván falou con el por privado, pasou as cancións, o día anterior, creo que foi. Este mes, o día 7 ou o día 8. Pode ser. Fixo
7 anos dese día, tío. Sí. Porque me acordo outro día nun ensayo que dixo, fai xusto 7 anos que fixen ese concerto con vos, tío. Entonces o día anterior ou un par de días antes pasou as cancións, enseñoulles máis ou menos. Foi curioso porque ese día el tamén tocaba co seu grupo, que el antes era o baixista de Lisca. Entonces ese fin de semana fixo doblete e xa se quedou con nós desde aquela. Acórdome de Nacho, non sei se foi Nacho, se Andrés, un dos colegas que temos en Vigo, que nos dixo, o día antes dixemos a Diego de baixar a tomar algo e dixonos, non podo que me teño que aprender todas as cancións de Super 8, tío. E pareceume o máximo esforzo que nadie fixo por nós, tío, incluídos nós, tío. Sí. Sabes? Eu se teño que aprenderme todas as cancións o día antes, posiblemente non vayan a tocar, tío. E foi como, ese é o compromiso que necesito na miña banda. Hostia, fala moi ben del, O sea, non porque Que ahora va, no chat, é pero un hijo de puta, cuidado, tío. É un que non se fíe, tío. É un cabrón, tío, sabes? E por eso vamos a por outro Diego que é o bo, tío. Para compensar, non, para ter por lo menos un Diego Bo. Claro, tío. Nós chamamos o Diego Bo e o Diego hijo puta, tío. Ainda que o Bo tamén era bastante hijo puta. Pero o Diego hijo puta, se non chega a ser un pouco por él, a ver o que podía ter pasado. Sí, nese momento quedaríamos moi tirados. Costaríamos moitísimo máis, porque ademais aquí en órdenes... Bueno, tiñamos bastantes opcións, pasa que a nosa primeira foi pero tiñamos bastantes e non fixemos unha audición porque non quixemos. Non había nadie, só estaba él. Bueno, pero oye, a min, contarame, estaba intentando lembrarme agora, outro grupo que lle pasara algo parecido, algún que veu por aquí, non sei ahora mismo quen foi, hostia, xente que pasou, e tamén lles pasara algo parecido de ter un problema cun membro, e tamén de 2 días, senón dun día, de 2 días para outro tamén, de precisar alguén, falar con alguén, e o mismo, aprenderse todas as cancións, este cantara, este tamén fixera cos e tal, e tamén dixeran o mismo, quedouse no grupo, non me lembro a quen foi, e tamén de dicir, joder, é que, coño, Ten mérito, tío. Xa non é aprender as cancións, tío, que ao final daquela época as cancións que tiñamos eran as do primeiro disco e tampouco non requieren, non, musicalmente fixemos o que puidemos e non é unha obra musical que flipas. Calquera baixista medio, pois sería... Pero xa non é o mérito de aprender as cancións, tío, é o mérito de que, hostia, nós, por exemplo, somos colegas de toda a vida, vimos a 200 metros un do outro, vamos tocando desde antes de ser incluso Super 8, para ben ou para mal, nós entendémonos fácil. Xa, a persona de fora, con dos tíos que conoce de falar de carallada, xa, o difícil non é tocar as cancións, o difícil é, hostia, sabes, estar na mesma onda e calquera dos dous Diegos aí, tío, podemos consertar. Sí, porque compaginamos moi ben. Son de Vigo, pero se foron de orde sería igual, porque, o sea, cando hai unha movida que sí, e cando non, e non hai discusión, nin pollas. Porque falábamos dos cartos, falábamos da compaginar, pero máis alá de cartos, máis alá de compaginar, o ser 4 membros nun grupo, se non houvese bo rollo, aínda que, pois, a veces, pois, lóxicamente, supoño, non, que a hora de compoñer ou a hora de gravar ou de tal, sempre hai algún, pois, non roce, pero a mellor quero isto, aí a hora de falar se fala, pero ter bo rollo, elevarse ben e que haxa, pois, estar na mesma onda é o máis importante de todo, máis alá de cartos, máis alá de todo, para que o grupo poida seguir existindo despois de tanto tempo, non? Sí, porque, o sea, tío, primeiro que tens que darte conta desto que é un hobby, o sea, os membros do teu grupo e todo eso son os teus amigos. Entonces, si podes ter pequenas rencillas de eu faría isto así, eu faría isto de outra maneira, pero ao final tens que ver isto como un hobby, como que xoga ao fútbol cos seus colegas e todo eso. Entonces, non podes levar as cousas ao extremo. Claro, segundo o de que a nivel, xéramos unha publicación non fai moito, de a nivel musical hai tempos mellores e peores, ou concertos ou tal, pero que a nivel personal estábamos de puta madre, tío, puxera como unha publicación fai uns 6 meses, tío. Cando che veñen do revés e falamos de que se suceden problemas, tío, máis importantes que tocar, tío, sabes? E todos estamos como de este é o primeiro, non hai puto fallo, sabes? E cando sabes que primeiro está o grupo de persoas, tío, e o resto todo é un premio que sale de vez en cando, sabes? E con eles, a verdad, de puta madre, tío. Se unha cousa nos mola a todos, mola, non se fai, e ainda falamos outro día, e se nos mola a todos e a un non,
ou se convence ou non se fai tampouco, tío, sabes? Non, isto de a maioría, non, tío, que ten que ver un consenso total, tío. E se alguén non lle mola unha movida, ou se convence, ou ele a nós, pero ten que ser unánime, tío, porque obligación xa hai moitas, tío, na vida. É que eu imagino, por exemplo, mesmamente unha canción, vos poñedes agora a gravar outro disco, ou o disco que sacachedes no 2022, metes unha canción e a tres vos gusta e a un polo que sexa non lle convence. Eu imagino, por exemplo, se a saca un pouco obligado, despois ter que estar xirando con ela, tocándoa ou cantándoa sen querela, ten que acabar rayando moito e pode ser perjudicial incluso, non? E claro, tío, o sea, ao final iso tamén calquera movida que penses, moitas veces hai que dicir, por exemplo, eu moitas veces fago unha letra, unha canción e podenme decir iso é unha basura, tío, sabes? E igual que eu teño que saber encaixar, tío, que eso é moi curativo, tío. Sabes, moitas veces por perder de decir tas movidas é cando se genera esa tensión ou eses rollos que se arrastran, se dá caso unha canción, tío, non che mola, nos cero fallo en decir, buah, vaya mierda estás facendo. E ao mellor ao día seguinte levanto e digo, hostia, é verdad, tío. Ou, pois que tal día, tío, aí cagáchela, sabes? E iso é moi curativo, tío. As cousas pa diante e é o que che digo, tío. Ou todos ou nada, tío. Porque non vivimos desto, entonces témolo que tomar como unha cousa que é, sabes? Que nos gusta ir a sitios e enseñar que a xente que nos está vendo disfrutar. Entonces non o podes tomar dunha maneira tan seria. Desde o meu punto de vista. No, que eu creo que unha cousa das que máis me quedou clara conversando con tanta xente que estean dúos ou tríos ou grupos de 4, 5, 6 persoas que sexan, é precisamente eso. Porque, claro, eu imagino ter que xirar, porque se faz un concerto ao ano, xuntaste, faz un concerto e non pasaría igual nada. Pero vos, que falaremos ahora un pouco máis adiante de todos os concertos que quedan por vir, de todos os concertos que levades, es que eu imagínome ter mal rollo e eso é totalmente inviable. O sea, eso é totalmente... Non que nos pasou tampouco, no, pero que nos vimos dunha situación de, hostia, que mala relación, tío, que facemos? No, porque no caso que che pase eso, o mellor é parar e deixalo, porque, o sea, estarías facendo algo que non... O sea, podes que estés facendo algo que che gusta, pero non disfrutando pola xente ca que estás. Entón, o primeiro é disfrutar da xente ca que estás e despois... Se non disfrutamos nós, que coño íamos facer disfrutar? Exacto. Algúnha anécdota, algunha curiosidade así do grupo, pois o que sei, algunha viaxe que pasase algo gracioso ou algún backstage, algo que vos veña agora, facendo memoria destes anos, así algunha historia que vos veñese e que vos venga algunha cabeza? Sabes que nos pasa, tío? Que ahora estamos bastante tranquilos, tío, da temporada, tampouco non está sendo un ritmo de actuación aí a hostia de frenético como puido ser ou tal. Entón estamos bastante tranquilos e bastante vellos, tío. Vamos a tocar e xa estamos bastante acabadetes, pero na época na que estabas toda a semana esperando que chegara o concerto e era tanta ansia que sempre había liados, tío. É unha época na que rompíamos todo, tío. Casi os técnicos de sonido, tío, estaban todos queimados, tío, con nós. El veio Super 8, buah, que cabróns, que me romperon, non sei que movida e tal. E ao seguinte concerto, chavales, vamos ordenados, vamos a ser uns profesional, nada, 3 cancións e... Entonces, sabes, anécdotas que teñamos de liadas, sempre falamos das mismas, tío, que se... Eu fixen un festival aquí en Ordes, bueno, uns concertos aquí en Ordes, e que este non se empanaba nada, que este levaba a tarde bebendo, que se eu non sei que... Al final, as historias sempre son as mismas, tío. Sí. O sea, sempre non calculaches guai a hora de tocar, tío. Claro, é que eu vou che preguntar precisamente agora un pouco por eso, porque é algo común en todos os grupos, en todos os cantantes, un pouco, no, casi os comezos ou durante unha época, é a de, vale, eu estou nun festival ou teño un concerto a tal hora, voume tomar un par de cervezas, un par de copas, non sei que, un par máis, e cando te das conta, hostia, que salgo a tocar 10 minutos e casi non sei nin onde estou. Sí, no, o sea, eu eso aprendí nun festival e desde aquela, cando, por exemplo, tocas ás 12 da noite da tarde, eu se temos collido un hotel e tal, para un par de horiñas a sexta
Siesta En para plan, non pileta. mellor, porque senón eu con un par de cervezas funciono ben. Se me poño a tomar o demais xa se me... Parece un anuncio, tío, de... Claro, eu con un par de birras funciona guai, tío. No, sí, pero se lle dou máis xa se me descontrola a cousa, entonces eu nese punto prefiro controlarme un pouco e descansar. Que me pasaba a min, tío, que ao principio cando empezamos, primeiros anos, tío, tes como tantas inseguridades a hora de tocar ou de cantar, porque quizás non o sabes facer o suficientemente guai, que tes que suplir esa carencia, por menos falo no meu caso, esa carencia musical que tes de non saber tocar mellor tan guai como queres ou de non saber cantar, tes que suplila como ofrecendo un espectáculo, o que eu chamo quererse o puto amo, non? O ser o ídolo mundial aquí, non? Entonces, eu non son así, tío. E eu para ofrecer esa imagen de aquí son o puto jefe e intentar transmitir algo á peña, as tía que beber, tío. Porque eu non son así, tío. Eu pola calle son, tío, un chaval normal, brincadillo, tío. E era rollo, bebo, que fijo que me veño arriba e parezo puto. E ao final decías, peña, que pasa? E xa decías ti, estáseme facendo de noite antes de tempo, tío. Está costando, teño unha hora por diante e parece que levo xa 4 no escenario. Sí, tío. Cabente me pasado, mira, unha anécdota tan guapa de preguntarlle a Xavi, acórdome, non sei onde foi, tío, de estar medio rascado, de decir, hostia, paseime de voltas, tío. E preguntarlle, tío, cantas cancións quedan? E decirme, como 16, sabes? O sea, debo estar pedindo ahora, tío, que me nos quedara todo, tío. Que non sei onde foi, pero acórdome de Xavi dicíndome, tío, cantas cancións quedan? Estou facendo esta conversación así ao oído. E decirme el, 16, e ter 17 no repertorio, como queda todo, hostia, acabo de empezar. E eu pensando, hostia puta, isto vai acabar mal. Pero bueno, tamén vai un pouco a colación de todo o que le habíamos falado, non? Que unha vez que sabes que non te vas facer rico, que non vas a vivir exclusivamente da música, home, o seu é poder disfrutar os concertos, o seu é facelo o mellor posible, pero tamén vai un pouco nesa liña de pasalo ben, de disfrutar o previo, disfrutar o durante e o pos, non? Un pouco, pois, home, tomas a cerveza, pois, hai uns concertos nos que vas un pouco máis así, pero como que... Pero é disfrutar da música, tío, e da liberdade esa que che dá estar nun concerto. Non, eu, por exemplo, cando vou a concertos que non son meus, tío, e que é onde mellor paso, tío. E, por exemplo, pasoume fai pouco, fome a Los Cigarros, tío, a Santiago, e, hostia, estar dentro, tío, e sobre todo despois destes 2 anos que nos joderon, tío, como, sabes, fora problemas, tío, e voume centrar en estar guai, e ainda que a mellor non estés bebendo, tío, voume centrar en estar guai e olvidarme que para eso estou aquí, tío. Pois eso é un sentimento común, tío, para público e para banda, sabes? Que realmente a peña que vai de público, nós como banda somos conscientes de que quen nos veña a ver está facendo un esforzo, tío, está che dedicando tempo. E a peña que está, cando eu estou de público tamén penso, esta banda está aquí para que eu poida verla, entón é como unha comunión de, mira, tío. Sí, porque ao final cando vas de concertos sendo banda, por exemplo, pois moito do que disfrutas tamén é a xente que conoces das organizacións, xente que te ven a ver e que quere falar con esa comunión entre público, banda, ir a un sitio novo que non conoces, todo eso é o bonito. Quitando ahora é algo que estás tocando. É que a música en directo e o que leva a música, hostia, eu creo que moitos, por exemplo, no meu caso, sempre me gusta, o repito moito, a xente que meto a conversa, pois, mira, así que pensado eres, para min, gústame falar da miña experiencia con estes 2 anos que comentabas, de como nos roubaron eses anos, como estivemos en poder vivir en condicións, por unha cousa por outra. Eu dime conta de que a música, de que eu precisaba moita máis música en directo da que levaba consumido ata ese momento. E eu, dende que nos deixaron salir, levo este ano, levo 5 concertos, levo non sei cantos ano pasado, de dicir, hostia, quero ir e quero ver moita música en directo, quero disfrutar das bandas cara a cara e en condicións. Si algo ten de bo, ou tuvo de bo a pandemia, que está claro que non tuvo nada, si un 0,1% de positivo podemos sacar, é que ao mellor os que temos a sorte de haberla pasado, non, poder somos un pouco máis conscientes de joder, pois hai un montón de oferta cultural, xa non falamos de solo música, tío, de cine, de teatro, de o que sea, tío.
hostia, vamos a aproveitar o tempo, non, que despois predicamos o contrario, como, buah, xa non salgo, xa me quedo na casa con Netflix, está guai Netflix e todo o que ti queiras, tío, pero máis guai está ir por aí e que non se pare a roda da música, do rock, nin da cultura. Mira, ir por aí, por exemplo, un festival ao cal eu me quedei con ganas de ir, porque ahora que estamos falando de música en directo, acabo de me vir a cabeza o Millo Verde, que foi fai unhas semanas, eu quedei con moitas ganas de ir, sobre todo despois mirando vídeos da xente que foi e tal, que ten unha pintaza. Como foi esa experiencia? Porque, joder, é un festival, falamos antes por directo, que é pequechiño, que é de mediano, pequeno tamaño, que non hai excesiva xente, pero que ao mesmo tempo é un festival grandísimo. Para min, mira que tocamos en sitios e tal, pero dos mellores festivales son que... Porque non é... O sea, que é grande un festival? A ver, que é grande? Por cantidad de peña, por cantidad de entradas vendidas, por que é grande? Para min grande, tío, é como está a xente que está no festival, sabes? Sin facer unha crítica a ningún festival, que todos me parecen guai, tío. Independente que programen ou que queiran, ou que todos me parecen de puta madre, pero se ves un festival no que todo o mundo, como é o caso do Millo Verde, está apoiando todo, porque o sea, é un festival super independente, ca hostia de mestizaxe, de estilos, realmente non é un festival de rock, tío. O sea, rock, o que se conoce como rock and roll, hostia, creo que estábamos nós, creo que treintañeras cañeras e se me olvidou bien unha banda, perdón por mencionala, pero non era un festival de rock. E en cambio a peña, que posiblemente non estaba esperando o momento rock, comulga de puta madre co rock, sabes? E despois sale Rebelión rapeando e de puta madre. E despois sale un rollo aí super reggae. O sea, tan grande é como tan grande é a xente que está. E eso é como, tío, a todo o mundo lle mola todo, tío, non hai un mal rollo, hai peña que che di, non me mola nada o rock, nin nada, pero fixástelo mazo guai, esforzástevos aí por montar, sabes? Cando ves que aquí todo está ben, tío. Para min é un festival grande, tío. Non hai nada que decir. Desde a ubicación, ahora que, bueno... Claro, se apoia, tío. Claro, nós fomos fai moitísimos anos. Cando fomos nós... Era no centro de Redondela. Non era tan espectacular, pero é que agora o sitio onde están facendo é idílico. A organización, de 10. A xente que vai ao propio festival a ver os grupos, de 10 tamén. Entonces... Sí, que non é nada que podíamos rajar a muerte se quixéramos que xa cobramos e punto, pero que foron de puta madre en todo, tío. O sea, pero hasta movidas que suelen dar movida, por ser que sei, os cambios de grupo, que si se desfasa o horario, que todo foi ben, tío, sabes? Sí. Todo foi como ten que ser un festival para nos, tío. É que eu son asistente a festivales de moitos formatos, pero cando está organizado por xente que dá má sensación de que o Millo Verde precisamente así, por xente que ama a música, por xente que entende a música e por xente que trata o festival e que trata as bandas como creo que vos tratan por o que decides, como familia, hostia, eso xa é a hostia. O sea, é un cambio moi grande, porque, por exemplo, nós, sen desmerecer nada, tocamos no que era a Brincadeira, cando se facía en Santiago. Claro, Monte do Gozo. E ao final, sí, é un festival espectacular, é un festival... Que o trato tamén foi guai. Sí, foi guai, pero ao final... Ves esa familiaridade. Sí, eres máis casi un número, un nombre que non unha persona, sabes? No sentido de que sí, que te tratan moi ben e todo, pero bueno, cando vas a un festival onde ves que a xente ocurra, a xente disfruta o que fai, ponlle ganas desde fai moitos anos e todo eso non... Tampouco non hai unha... O sea, ese, para min, é unha diferencia importante. Tamén marca a hora de tocar, cando ti falas con un festi che din, pois, ti dixlle, cobramos tanto e che din, pois non teño menos. O que marca a resposta de vale ou non vale. Cando ti faz unha cousa, tío, e esperas unha rentabilidade, por exemplo, imagínate, nós fixéramos un disco, tío, esperando a ver cantas reproduccións ten, ou vamos a un concerto a ver cantas entradas se venden. Se estás esperando a rentabilidade, tío, xa a forma de facelo vai a cambiar. Entonces, por exemplo, no caso do Millo Verde ou de moitos outros, hai a hostia de festis que os podría nombrar, pero dirán, é porque queremos ver para o que ven. Sabes, podría...
cando fan o festival e o seu retorno, a pesar de que pode ser rentable ou non, o seu retorno é o festival, tío. Sabes, curramos a saco, pero non para facer a caixa despois, para facer o festival, tío. E despois a caixa é secundario, que sale guai, pois seguramente van a invertir no ano que ven, que sale mal, pois seguramente van a poñer do seu bolsillo. Pero cando se fai esperando, pois como o caso da tua canle, o caso do noso grupo, o caso de quen diseña, se xa vas esperando unha pasta, xa a forma é distinta, porque xa non estás facendo algo por aficio, por pasión, estás facendo por inversión, tío. Sí, ao final un festival é como unha banda, solo que ou como a ti noutro tipo de formato, ao final tes que facelo porque che gusta, por disfrutar e nada máis, a verdade. Vale, non quería deixar a nomear si outros festivales que igual están guai, pero eu sí que vos vou a preguntar que festival ou onde vos gustaría tocar que non tocaches todavía, se hai algún sitio que digades, hostia, se tocamos aquí xa sería a hostia porque é un festival que imos de público ou porque tal. Hai algún sitio que teñades un pouco como un soño de ir? A ver, non sei, eu por importancia a nivel tamaño tampouco non somos unha banda de macro, non? De decir, estamos tocando ahora, hostia, calquera dos grandes, calquera, que non che vou decir que mañán nos chamaran para tocar no Resut ou calquera deste estilo e que non sería a polla, por suposto, tío. A min personalmente, porque yo dixen el outro día, tío, nós vimos de facer como un cambio de formación, de cancións, de estilo. A mí faría mi ilusión, tío, de que foras 5 da tarde tocar un ano no Viña Rock, tío. Simplemente por decir, este é o meu bautizo do rock, sabes? Que non lle fago desprecio ningún a tocar nas da Barciela. Que me parece todo guai. Tocar é tocar. Sabes? Pero como todas as bandas grandes chegan a un Viña Rock, e iso que aquí hai nos tan grandes como a Viña Rock ou máis. Pero por decir porque sempre vexo os vídeos aí de menudo directo no Viña Rock, sabes? Pois chegar ali ao Viña Rock e dicir, que pasa aquí, que vimos os galegos, a ver quen cojones manda. Ostras, pois eu ahora mesmo non me dou conta de ningún, así que digo, sería espectacular. Bueno, é o que di el, o sea, algún do... Por eso, estaría guai, pasa que por estilo, claro, por estilo mellor xa non somos tan duros ou tan metal como requiere ese cartel. Tamén mola uns festivais que hai polos sur grandes, tío, pero tampouco non... É o que se decía, que é grande, tío. A mellor vamos a un festival económicamente moi potente e non estamos tan guai como estamos no Luxo de Vagos ou no Rock in Rian ou no Antros Pinos, entendes? A mellor o grande é o que se entende como humilde, tío. Claro, que despois igual ides, pois eso, o Viña Rock está no cartel que guai, e chades ali e decides, vos sentides a última mierda porque vos tratan fatal ou en calquera. Non é que sea un trato fatal, é un trato, sabes, porque non é un... Tamén ten moitas máis bandas das que preocuparse. Que é moi distinto, claro. Que é complicado, sabes, atender a todos personalmente, que tal, sabes, todo ese... A mí me molaría dar o pregón das festas, tío. Das festas patronais, pero das festas non de ordes, das de Vigo, tío, para joder aos liegos, tío. Sabes, que me contrataran a min para dar o pregón das festas de Vigo con Abel Caballero, tío, e só vi aquí decir que estes dos hijos de puta son os borrachos de mierda, tío. ¿Sabes? Ese sería o escenario que me gustaría pisar. Ahora que dixo o de Vigo, igual hai unha pregunta que vos dixen que vos iba a facer, que é unha pregunta que suelo intento evitar na maioría dos casos, sobre todo con bandas como a vos, que xa tedes un percorrido e que pois, xa está máis que respondida en máis que outra conversa, pero claro, ahora que comentas o de Vigo, eu neste caso quería preguntar polo nome da banda. Bueno, di por aquí, Diego, te faltan luces para dar o pregón en Vigo. Ahora que só se pode ir a Vigo se eres Zetangana. Se eres Iván de Supreto xa non podes ir a Vigo. Non podes. E que para peaxe de momento temos solvencia. Pero os Diegos sabían, ahora quero que expliquedes vos, porque eu xa sei, pero quero que expliquedes a orixe do nome Super 8 ou... Non, mentimoslle, tío. Dixémoslle que era por unhas cámaras ou non sei que pollas de formato de cine, sabes? É que en verdade temos a doble resposta. Cando che preguntan nun sitio así bastante cultural, queda mal decir aquí, que só vos por aí a miña, era... Pola máis decir,
había unhas cintas ali do Super 8 no local de ensayo e tal, e se non tampouco decimos, porque sí, tampouco. A historia era que eu nalgúna época tuve unha camiseta do Depor que poñía 8 Super e Armiña, e de aí hilamos, pero empezamos con varios nombres que me molaban, e nos ensayos eu sempre facía a mítica de boas noites, porque eu sempre decía, hai que ensayar como se toca. Entón facía, boas noites, somos Super 8. Pero non, o sea, o plan non era chamarse Super 8, pero eu sempre dicía eso, porque era máis fácil. E ao final, non sei, supoño que tamén, creo que ninguna banda lle mola o seu nome, realmente, tío. Sabes, non creo que haxe unha banda que te diga, o te dixo outro día de Sacato, temos un nombre de mierda. Sabes, pues imagínate os Travesti Afgano, tío, que vi outro día que había unha banda que se chamaba así, e digo, hostia, que non tan guapo, tío. Sabes, creo que ninguna banda lle mola o seu nombre. E ademais nós sí, preocupámonos cero, a verdad, polo nombre. Ao final nós cando empezábamos este rollo, o primeiro que pensábamos era en ensayar, en facer as cancións, e o nombre para nós ao final era un pouco secundario. Entón empezamos con ese rollo, e quedou ao final. Tío, porque vou facer un chamamento, tío, estou hasta puta polla da peña que ven co chiste de Super Chocho, Super Coito, sabes? O sea, a mí faime gracia, pero a partir das 4 da mañán, tío. A las 7 da tarde non me fai gracia, tío. Porque é Super 8 se sodes 4, sabes? Esas movidas son 10 anos, tío, Somos un grupo novo, pero así todo, tío, sabes? Se eu sei, molaría poñer un nombre destes que é Cac Motherfucker, que nadie sabe pronunciar, porque non sei. Claro que, hostia, o nome, a mí paso ben na canle, pero o nome, facelo é o menos importante e ao mesmo tempo sí que diste, hostia, que poño, e despois cando te has posto, xa vais pa diante e dis, joder, que este nome é o que dicías, non é o que máis me gusta, non é o que tal, pero claro, xa, ahora que faz? O cambias. Pero que tío, date conta que o sea, ao final o nombre podes ter un nombre de mierda que se banda, tío. Ti pensa, por exemplo, tío, Sociedade Alcohólica é unha mierda de nombre para unha banda e ao mesmo tempo é a polla, tío. Sí. Sabes? Calquera nombre pode ser unha mierda e a puta hostia ao mesmo tempo, tío. Porque ao principio dis, este é unha mierda, escoito Limola e este é o mellor grupo que escoitei na miña vida. Claro, que, e porque ao final, da igual, porque ti podes ter un nome de puta madre, podes ter o nome máis original de banda ou como solista ou no que sexa, que despois se o que faz é unha putísima mierda absoluta, da igual, hostia, que banda máis guapa, que nome, pero que mal tocan. Sí. De feito, nós ahora vamos a cambiar o nombre, tío. Vamos a ser Iván, Glenn e 2 máis, tío. Sí. Sabes? E outros 2, tío. Creo que é o nombre que mellor defino que estamos facendo, tío. Glenn, Iván e outros 2, tío. Creo que vai ser o seguinte cambio. Oye, a ver, sería chamativo tamén o Primero que funciona, ¿no? Irías a ver a Glenn, Iván e outros 2, tío. Sería curioso. Mira, vamos a falar... Pues verdad, tío. Como? Te vas a conciertos a mazo, tío. Eu vou a hostia de conciertos. Porque a veces miro chei nas redes, tío, sempre vexo, conciertos, tío, que vende chei unhas entradas, tío. Eu levo ahora mismo neste ano, 2023, se non me equivoco, 108 concertos. Sí. Ua, tienes como a Rodri, tío. Rodri, que tamén está no audiovisual, tamén vai a saco de conciertos, tío. Vai a todo. E é a folla, porque che vai a un concierto de metalcore como a Coldplay, como a Fillos de Casa. Vai a todo e mola a música. O sea, non é dicir mola a música. A mí encántame. A mí agora mesmo eu escoito de todo tamén. O sea, eu escoito de todo e mólame. E moitas veces gústame ir. Outro día, por exemplo, fun aquí a un concurso de bandas que fixeron na Coruña para o Festival Flores Rock. O do Flores Rock. Sí. Que ganou o Demencia Social. Uns rapaciños de 14, 15 anos que teñen xa, 3 rapaces que eu flipei, o sea, xa os coñecía, un deles pasa por aquí por a canle. Bastante metalero, sei o que. Moi guapo. E a Demencia Social, tío, que parece un nombre de mierda, senón puta polla, tío. Son un pouco... están moi influenciados por Sociedade Alcohólica. Justamente con falabas de Sociedade Alcohólica, están moi influenciados por Demencia escrito con Z. Con Z. Respecto do rock, tío. Con Z. A nosa humilde aprobación, tío. Sí, no, os rapaces son ultra rockeiros, os tres. Pero ganaron eso, ¿no? Ganaron con... ¿Cómo se juzga quen gana? Pois un 51% xurado, xente... Hai un xurado profesional, xente da organización, xente da asociación que organiza o festival,
e o 49% restante foi voto do Do público. público. Bueno, Que está, votabas ali. bueno, o concepto competir non me mola moito, pero se eso sirve para que Sí. toque e vaya, Bueno, No. digo que me sorprende que sean chavalitos de 14, 15 anos, sabes? Sabes, porque, a ver, queres que non con 14, 15 anos, os nervios, podense xogar unha mala pasada... Estes levan tocando dende moitísimo, dende os 6, 7 anos xa. que sí, mete al extremo aí, con 6 anos. E o cantante, que igual está aquí, está nas sombras, porque xa digo, o cantante pasa por aquí, Diego, non cantaba. O sea, o grupo eran 4, tinha un rapaz que cantaba, pues, cousas, o rapaz non continuou, e quedáronse sen cantante. E o rapaz este, o Diego, un día puxose nos ensaios a cantar, e dixo, vou probar. Probou, gustoulles, e outro día foi a primeira vez que cantaba con xente, e foi dicir, hostia, pues este rapaz está leva porque toca, mira, justamente estamos falando del e acaba de entrar no chat. Que pasa, tío? No, pero é o que vas a decir ahora, que ti podes levar moitísimos anos tocando, ser un máquina tocando, que despois enfrentarte a un escenario con público que te están mirando, que te están juzgando, cambia moito. Vai con un jurado, tío. Cambia moito a perspectiva. Pois se está por aí, felicidades, parabéns de parte nosa. Que continúe o legado rock and roll. E sobre todo con grupos que leven Z no seu nome. Que eso mola moito, eso mola moito. Z en casa, eu molaría meter unha Z Super 8, pero non temos, tío. Super 8Z, Super 8Z. Buah, sabías? Vou che contar unha movida, tío. O contaron outro día, donde foi, tío? Foi antes do concerto do Capitol, contou no Lamos, tío, que era que hai un grupo que se chama Supernova, tío. No, Ultranova, perdón, había un grupo que se chamaba Ultranova. Entonces empezamos, estaba bastante fumado e era como Super 8, Ultranova, Megadeth, tío. E foi como, claro, que hai un grupo que se chama Ultranova, entonces é como 8, 9, 10, falta un. Hostia. Entendes? Deixo aí a reflexión por si demencia social se quere cambiar nombre algo que leve 11, tío. Sí, pero que, hostia, que non me demencia social é a hostia, tío. Sí, sí, que está moi guapo. Eu cando me dixeron o nome do proxecto... Pero con 6, 7 anos estaban tocando xa. Con 6 ou 8 anos estaban tocando, eles estaban nunha escuela aquí, de feito Mola estar con 7 anos, tío, que estás estudiando. Mola estar no colegio, tío, sou cantante de demencia social, tío, sabes, e todos cagándose polas patas como se fueras de Cannibal Corpse, tío. A profesora aí non lle vou dicir nada a este chaval que está moi loco, tío. Claro. Oye, cuidado, tío, despois paraste a escoitar as letras e dis, tío, unha cousa que me flipa deles é as letras, porque non parecen letras de nenos de 14, 15 anos, son letras moi reivindicativas, letras actuales, letras de conciencia aí de conciencia social moi guapa e está moi aquí en orden que falta, tío, que haxa a peña máis nova. Parece que como que se quedou un pouco aí con os 90, non? Como que se quedou así un pouco... Sí, porque aquí antes había moitas bandas de jubilándose uns, jubilándose outros. Que pronto nos jubilaremos e que nós sepamos non hai máis grupos que veñen. Nossa. É que de unha cousa que dicías agora, o que dos concursos, das batallas de bandas, mal chamadas batallas de banda, porque ao final outro día foi un festival, o sea, o do outro día foi un festival no que había auténticos grupazos, había outro grupo de rapazas xóvenes crowded que tamén mola moitísimo, Liberazal Kraken tamén estaban, había uns cuantos bastante guapos, pero mola o concepto como foi deste porque sí, había un voto do público, había un voto xurado, pero ao final todo xente era como subir, tocar media oriña, pam pam. Que non está esperando ganar, está esperando tocar ese día. Sí, que a mí o que me molou. Eu, de feito, joder, son moi partidario deste tipo de cousas. Despois o tema votar, xa tal. Pero a mí os concursos que son de simplemente unha banda a publicas en internet e a xente vota, a min eso non me mola. A mí mola isto. Elixes un grupo e que se toque en directo. E despois a decisión será mellor ou peor. Xa está. Pero que se poida ver en directo. Mal por mal, unha vez que se fan os concertos, todos ganan, tío. Ganan as bandas e ganan o público. E depois que gane, San Hostia, mire, falando do Millo Verde, na primeira edición que fomos,
non fomos en calidad de grupo de cartel, non, era como unha previa Sí. na que había varios concertos e así como que o que máis guai iba ao festival e nós coincidimos con eran 2 ou 3 grupos e un deles era Xendra e cando acabou o rollo bueno, Xendra foi o que decidiron que fora ao festival, sabes? E a verdad creo que foi que todos estábamos de acordo con eso, sabes? Porque o tío plantou ali só, empezou a facer beatbox e a peña subiu unha marcha con el, sabes? Xa estaba animada con todos. E diste, bueno, pues mira, que pode ser un concurso, pero de principio xa ganamos, porque había un montón de peña, o festival puido recaudar un pouco para facer o festival grande, e nós fomos ali, mira, volvemos despois de 9 anos, ao final todos ganamos, tío. Sí. Mellor eso que este rollo de vou publicar, a ver quen ten máis me gustas nas redes, e o que teña máis me gustas, despois vou de verdad que a mí me salga. Sí, porque despois, o sea, moita xente que pode ter moitos seguidores en redes sociales e outra banda que igual é un pouco mellor ou que é diferente ou que tal, ten menos, entón xa non vai a ir esa. Entón, o guai é demostralo no escenario. Sabes? Por exemplo, o que contaba el do Millo Verde foi o que nos pasou. Nós tocamos relativamente guai, fixémoslo ben, quedamos contentos, pero despois veo o Xenderal e nós estábamos abaixo no escenario mirando para e dicemos, Dios mío, claro, tío. É que nos estás pegando, sabes? Non é que nos estés pegando un repaso nin nada, pero é que está molando moitísimo o que estás facendo. Non estábamos esperando un premio e ao final, mira, o premio, non? Podes chamarnos eles entre miles de grupos que poden escoller para contratar, non? Pues chamarnos a nós, tío. O sea, Sí, xa está. E ao final, joder... En concursos de redes nunca participamos, tío. Porque só participamos unha vez. No noso primeiro ano, tío. E era este festi de subídemos aí, concurso de me gustas e o que máis toca e todo. E acabamos de empezar, tío. Levábamos 2-3 meses tocando. Esforzámonos que flipas o mítico de abuela, mamá, todo Dios aí e dentro do pequenos que somos de aldea, movilizáramos a mazo peña a votarnos, tío, e era como está guai, pero ao final vou a contratar a estes porque xa os teño tratado, sabes? Entonces é como, joder, ao final estás dando unha curra que non vai a ningún lado, tío. E despois as redes sociales, falamos tamén un pouco fora de directo, tema haters e tal, pero as redes sociales en xeral non son para nada reflexo real do que move unha banda ao 100%, porque, por exemplo, outro día falaba con un colega e dicía, falamos, fixose en Twitter viral, se fan viral cousas e tal, dunha rapaza que puxera que iba a ir a un concerto de Duki, deste trapero argentino e tal, o ano que ven en no Santiago Bernabéu, e alguén lle mirou pues tiña que estar emocionadísima porque conseguiron sei que entrada e tal, e alguén lle entrou nos seus perfiles e viu que ela non seguía os perfiles de Duki e falábamos de por que tens que seguir a unha banda, é dicir, no Instagram ou no Twitter ou tal, que non é imprescindible seguirvos a vos nas redes para disfrutar ca vosa música ou para ir aos concertos. Eu podo me enterar dos concertos, non vos sigo nas redes e non porque non teñades 100.000 seguidores en redes non ides a mover xente, porque igual non necesariamente a peña, nós temos moita peña que nos sigue en redes e habrá moita, pois que seguramente non se plantea a mellor ir a concertos nunca, tío. Entón, temos peña que a mellor escoita, eu que coño sei, tío, bachatas, pero que ao mellor pues, te conoce ou sabe que eres de cerca ou lle dá curiosidade e lle mola estar enterado, pero que non é un público. E a mellor hai un mogollón de público hostia de potencial teo que pasa das redes, tío. Que non ten nin Facebook, nin... Que sí, que é unha cousa que che dá certa visibilidade, pero tampouco non é toda a tua audiencia o que hai aí, tío. Para ben e para mal, tampouco quero dicir cando metes a gamba, tío, e dixo unha chorrada e todo as terraja que diste, hostia, tío, todo Galicia e parte de España en contra, nin é para tanto, nin cando subes unha foto todo guapa e todo ya me gusta, tampouco non é para tanto, sabes? Sempre como que se atenúa todo e non é tan así, tío. Sí, porque, a ver, hoxe en día estamos nun mundo no que os números é o que manda, basicamente. É moi lamentable dicilo, pero, bueno, non é o mismo ter unha... Bueno, a xente que lle importe, que eu se chego non teño casi nin redes sociales, dame exactamente igual, pero, bueno, medir unha foto que unha persona sobe o día seguinte e outra ten 500, sabes? Pues, non é un bo termómetro. A moita xente como que lle causa ese entusiasmo. E nós, por exemplo, se te fijas, nós aí como que fixemos un cambio, tío. Desde que fixemos aí como un pouco de cambio de estilo e no discurso tamén, e non, un pouco así máis asentado o rollo, xa as redes non son tan, ao mellor, tan
como se di, tan de cara como antes. Nos antes poñemos fotos e tal, e agora é moito máis moderado, e en cambio, eu creo que temos como menos fans a nivel virtual, pero creo que a peña que se quedou, que son mellores, sabes? Que xente que viña antes, viña a algún concerto, sin saber que coño tocabas, porque algo farán, aí vas se emborrachan ou a hostia. E en cambio, agora, a peña que ven, como que sabe máis xa que ven, sabes? Entonces, mellor pouco é bo, tío, que moito e quen coño sabe. Sí, porque ademais eu tamén o penso, por exemplo, o feito de que ti ora en Instagram ou en Spotify ou en YouTube ou calquera destes lados, ti teñas, por exemplo, 500.000 seguidores en Spotify, por exemplo, que xente que te está seguindo, e de repente sacas o disco, e sale o disco, e o disco ten as cancións 5.000 reproduccións, 4.000, tal, e tamén ten que ser, hostia, pero se me sigue tanta xente en todas as redes, é porque a música tamén pode ser perjudicial, decir, hostia, me sigue moita xente, pero a repercusión é mínima, aparentemente. E Aparte que tampouco non é todo tan non sei, tío, tan cuantificable realmente. Ti podes, por exemplo, xa che digo, tío, nós, por exemplo, sacamos os primeiros discos a Spotify, non? Como que se mira moito, os ointes de Spotify son os que nos sacamos os primeiros discos, e depois cando tuvemos aí ese parón para que decidimos para estar aí estábamos nunha plataforma que era Tunecore, o sea, tío, por ter os discos, e depois enterámonos de que era gratis, e como, hostia, que cojones estamos pagando e quitámolos, e ahora volvimos a subir, entonces eso repercute nas escoitas, pero que ao final é o que falamos, tío, non somos analistas, tío, nin somos vendedores, nin temos as cancións, poñemos aí unhas fotos de vez en cando, en alguna habrá 1000 me gustas, en outra 5. É o que sei, sabes? Tampouco non buscas un tío, o termómetro búscalo nas salas e xa non tampouco encanta peñai, tío. O sea, na xente que hai, como está? Por exemplo, fomos fai pouco a Mardi Gras, tío. E non había moita peña, tío. E aquí está é unha cousa que nunca ninguna banda che vai a decir. Chegamos a un concerto e non había moita peña. Todos así, de puta madre, todo. Non había moita peña, tío, non pasa nada. Sabes, non se acaba o mundo por reconocer que vai regular, tío. Non había moita peña. Pero en cambio que había, tío, estaba de puta madre. E cando estábamos para acabar de tocar, houve unha tía que decía, fáltame, que la portamos mal, unha canción. Falta esta canción, joder, que viñen por elas, tías. Ese é o termómetro, tío, hostia, ese concepto molou a saco, tío. Se houbera 100 máis, sería de puta madre, pero que a mellor tampouco nos importabas, tío. Nós fomos teloneros unha vez, por chamar de alguna forma, de Berry Charrac, na Capitol, cando presentaban o disco como de embora da Polígrafo Bacán. Era a hostia aí. Berry Charrac non foi a hostia, pero aí era a super hostia porque a peña que non lle molaba o rock molaba lle Berry Charrac, non? E estaba a Capitol petada de peña de Berry Charrac e nos tocamos en condición de invitados que abren un concierto, asumes o teu papel un pouco de a banda que todo quer ver, incluídos nós, temos que caldear un poquinho. Pois mira, estaba a Capitol a reventar, pois quedome ca Martínez do outro día, tío. E que estaba por nós, tío, se foi peña que dedicou o seu viernes á noite. Entón, cal é o termómetro? O termómetro, tío, é a reacción que ten a xente. Se estás importante. Claro, é que eu ao final é unha cousa que tamén me dou conta, porque, sí, ti ora, por exemplo, ahora vamos a falar da gira, os concertos que tes por diante, para que a xente tamén un pouco sepa, pero, por exemplo, o concerto que ides a ter aquí na Disfrutón, na Coruña, en setembro, claro, vos metedes 100 personas, enchedes a sala. Con 100 personas a Disfrutón está a reventar. Pero 100 personas que igual 80 están falando, mirando o móvil, e sen prestar atención ao que facedes, ao final, claro, sí, para a foto, por exemplo, que falamos, para as redes ou para dar, oi, mira canta xente tiñamos, queda de putísima madre. E iso evitar a tope as salas a usa foto e cando non, a outra cousa, sabes? E, sin embargo, vos igual que ides a dicir, hostia, joder, enchemos a sala, sí, como cartos ou como tal, ou o beneficio ou o que sexa, quedou ben, pero claro, que de 100 personas cantaron 4. E o resto estaban... Se vas a tocar e queres buscar un motivo para marchar para casa con unha mala noite, vas a encontrar, tío. Sí. Porque se estás a tope, ou non, porque non hai peña. Se hai peña, porque che fallou un monitor. Que se fallou un monitor, porque a guitarra, ao final, sabes? O sea, está guai. A mí mólame moito ir a tocar as salas e ter a tope de peña, tío. E temos tocado salas con moita peña, en festivales con moita peña, en festivales con pouca peña, en salas con pouca peña, en salas con nadie, temos feito a hostia de todo.
E está claro que mola ter peña, pero non pasa nada se non hai peña un día, sabes? Non é como montes unha banda e non te vai a ver nadie e zanjas todo. Non pasa nada, tío. Todos teñen malos días e todos, hasta a banda máis grande da hostia, tío, tocou pa nadie. Mira, líder, tío. E contónos o Nani a última vez que fomos. Hostia, a última vez que fomos había moita peña no Gatos, non? Estuvo, bueno, dentro do pequeno que é, había moita peña. E dixo, eu sempre lhe pregunto, pero Vetusta Morla que? Como, sabes, a un momento no Gatos e dime, que hai peña? E el, sí, e xillo, e Vetusta Morla? E fai el, sí, Vetusta Morla tiñan menos, sabes? Se queres ter un motivo para marchar agobiado para casa ou triste, sabes? Pero se queres ter marchar contento tamén, tío, sabes? Pero bueno, era o que falábamos antes. Ao final, isto te lo que ver como un hobby, sabes? Entonces... Tens que saber a dimensión que ocupas, tío. Sí, se un día vas a unha sala e tes 3 personas, un día Claro, absolutamente nada. e xa vas a outra Claro. tes 50, mellor. Sí. E sacas unha canción que non lle mola a peña e non pasa nada tampouco, tío. E se vas a faz unha foto e non sales guai, non pasa nada tampouco. Non hai que damoslle moita importancia a todo porque queremos todos ser aquí Iron Maiden, tío. Pero Iron Maiden só vai ver E que, ao final, hai moitos factores que determinan, primeiramente, que unha canción funcione máis ou menos, porque, por exemplo, se vos sacades unha canción ou un disco e ese mismo día hai 5 grupos de rock dos mainstream que sonan internacionalmente, que sacan justamente canción ese día, ou outro grupo de calquera estilo que saca, ou hai que factores, ou, por exemplo, esa canción cambiades un poquinho o sonido, ou sempre vai haber factores que condicionan un pouco o que unha sala, por exemplo, vos ides a tocar unha sala e ese día hai un festival nesa cidade. Pois tamén igual influe. E non ides ter xente ou non vai haber escoitas e non por vos, senón por moitos factores que son que non os poden falar. Sí, ou non dependen de nós, ou sí, pero sabes, quero decir que tampouco non é todo tan importante. Sí, sabes, quero decir que, por exemplo, nós fomos tocar unha vez a Ourense a sala del pueblo, tío. Para 9 anos, tío. E non había nadie. Porque estaba no local de enfrente Robert Bodegas, tío. E eu acórdome de decir, quen cojones é este imbécil para que non veña nadie ao meu concerto? 10 anos despois, nin nós molábamos o suficiente, ao mellor, como para ter peña a 150 km da casa. E aparte, que Robert Bodegas mola que flipas, tío, sabes? Entonces, sabes? Non depende de ti, ou sí. Bueno, a ver, sabes? É como tío Thomas, tío. Non pasa. ao final somos un grupo de chavales, sabes? Non temos detrás unha... Por exemplo, o que decías ti ahora do tema de que igual hai outras bandas que sacan ese mismo día unha... Só salen nas listas, Exacto. que si non se teño que pensar tantas movidas, non fa. Olvídate, que va, no. O único que teño que pensar é un puto do aquí, e aquí un lá menor e nada máis, tío. E fai anos simplemente te tiñas que preocupar de se querías tocar este fin de semana, o lunes ou finales da semana anterior, chamar á sala e dicir, oye, libre... Sí, vente. Hoxe en día xa nin así. O sea, hoxe en día para ir a tocar algunha sala tes que chamar así con 3 meses de antelación ou... Eu creo que somos moi críticos, tío. Todos, como que todos queremos que pasen movidas guapas, tío. Eu dicir isto outro día a ti. As veces falamos de, joder, tío, vaya merda de momento, vaya momento tan guapo, sabes? É como que vivimos esperando que pase un pelotazo, tío, algo moi guai, sabes? E algo moi guai, que ainda que seas, imagínate, o que sei, tío, a banda máis guapa de Galicia, tan xogueira, fillos de quen coño seas, tío. Hasta as bandas máis grandes, tío, chegará un punto que tocando todos os días dirá, vaya merda de concierto, sabes? E non pasou nada, tío. Claro, que estamos esperando que pase algo guapo. Por exemplo, nós estamos facendo unhas cancións novas. Hai unha aí que mola moito, eu estou aí todo o día con ela e tal e cual. Non estou esperando a que pase absolutamente nada cando a saque, tío. Sabes? Porque o que me interesa é o que está pasando agora. Que a vou sacar ao mellor un martes e era mellor o xoves porque a lista de Spotify non sei que pollas e que se a pasara non sei que agora hai peña como que pagas para que che metan en listas e eu estou un sol, tío, aquí hai un do, e que si este puto sol aquí, e que acentuar esta palabra, sabes? O resto, que sí, que hai unha industria enorme aí, un rock que... Para min quedaseme grande, tío. E tampouco non me interesa. No, que va, eso son cousas. Outro día, onte, hai un grupo, non sei onde son, un grupo que se chama 21, que fan así pop e tal, non sei onde son. E nunha conversa falan precisamente
do tema cartos e do tema de canta xente está metida no mundo da música e que eles pues, non poden máis que ir tocando, facendo e facer o seu e preocuparse de outra cosa que non ao final non é expectativas, tío, non podes estar esperando a que che pase algo, o sea, a petalo ou esperando, tío. Eso, cando empezamos, sí, tío. Cando empezamos éramos uns putos flipados que igual ahora pues, tamén somos pero menos, tío, pero éramos flipados e que isto é toda ahora, sabes, é como, mira, a banda de rock é unha cousa que nos vai acompañar, si podemos sostenelo toda a vida, queremos estar aí os 4, ou se algún día somos 5 ou 6 ou 3, pero é unha cousa que queremos que nos acompañe sempre e para que nos acompañe sempre hai que relajarse, baixar unha marcha e que non sea todo tan intenso. No, ademais, a ver, cando eres un chaval, cando tes 20 anos, tamén te queres comer o mundo. Non hai, o sea, tamén tampouco hai que dicir o contrario. Entón, igual pos máis énfasis ao tema das redes sociales, que podes poñer ahora ou calquer historia, pero bueno, para min, sendo un grupo, ter redes sociales e andar subindo cousas, a ver canto teño e tal, é equivocarse. Tomo con calma, disfruta do momento, vai ou tómate unha cerveza se non te ven nadie cos teus compañeiros nunha terraza e disfruta do momento e xa está. Non lle des tanta importancia a todo. Estamos transmitindo un montón de movidas que non pensamos, tío. Que en realidad, sabes, é como hijos de puta, si queres petalo, quieres ser tu propio jefe, pues invierte en tu negocio. Que ademais agora estamos nun mundo no que precisamente moito máis vos que xa, joder, levades un tempo con este proxecto, agora é moito máis sinxelo, vamos a entrecomillar, pero facer música, publicar música, porque agora ao final agora collo unha guitarra como o ordenador, gravome aquí o collo e o subo a YouTube, o subo a Spotify, o subo tal, hai páxinas, hai xente que ti lle pagas e da que ao teu non valga para nada que digo, pois me poi a gatar eu, olvídate que non vai a valer e o meten en listas Si non vale para nada, polo menos fixaxes, tío, sabes? Pero me refiro a que moitas cancións que eu creo que non vale para nada, tío, pero mira, pero víxenas. Eu refírome a que eu agora subo algo que igual, pues, sí que non hai por onde collero, pero a mí agora me metes nunha lista tal, hai tanta música, hai tanta xente facendo, é tan fácil como quen di facer música e subir que agora é cando o importante é facer música e xa está, despois tío, mas eu creo que tamén estamos nun momento, como digo sempre, que estamos facendo con música de comer e vomitar. Todo rapidísimo. Sabes, comer, vomitar. Hai un que está arriba, sabes, é un círculo. Mas, o sea, o que diste, o sea, a nós antes para facer o primeiro día a forrar, meterte nun estudio, eres un chaval, e hoxe en día calquera persona desde un micro, un modulador, unhas cancións. É que agora precisamente ese comer e vomitar da música é que é unha cousa que a min, joder, eu que intento estar o día de moitas novidades é ultra agobiante porque claro, ti te antes que só teníamos venres, ahora xa por suerte eu creo que hai moitos grupos que estades ou que sacades cancións ou que sacan cancións pois un lunes, un martes, cando lle apetece, cando quere, eu que sacar esta canción este día e a saco. Non sei realmente se hai un motivo polo que os venres é mellor día, tío. En teoría, por as listas que se actualizan Spotify e tal, estas cousas. Non sei se é o mellor día porque o lunes eu estou pensando en currar e a mellor non estou pensando no rock. O venres a mellor si estás pensando hoy se lía, pero é que non sei, tío, realmente é o que te digo, si merece tanta atención como para pensar en analizar un mercado e se dá unha pereza que flipas, tío. No, a ver, ao noso nivel seguramente non. Me imagino que a niveles moito máis superiores que está todo estudiadísimo, ten que estar todo estudiadísimo, entón se fan esas cousas será porque ten o seu sentido. Que nós igual ni siquiera entendemos. Permitidme un segundo porque Puskis Celta,
nos acaba de facer unha raíz aquí en Twitch, e que outra canle nos trae xente, nos acaba de traer 4 persoas que estaban con el no seu directo, e ademais acaba de suscribirse e deixa unha mensaxe que eu creo que hai algo de unha mensaxe escrita que eu creo que algo que decir, porque di un 3, un 2, marcho que teño que marchar, un 3, un 2, cada un que pille unha mensaxe aí, os da canle de aquí saben ben. Que nos está querendo, que nos está propoñendo. Pois que é unha persona tamén é de Vigo, pero tamén é unha persona é moi maja. Hai xente maja en Vigo, xente maja en Vigo. Sí. A ver, cantos habitantes ten Vigo, tío? Cantos, pois eu dixo Obradoiro, 300.000. Más ou menos. Cantos habitantes ten Vigo? Vale, Moi eso. 200 por aí. Non teño nin idea, verdad? Pois non sei, pero mira, agora vou buscar. Pero tens que facer unha predicción. Creo que a Coruña ten 100 e pico mil. Ten casi 3 ou 3. A 1 de xaneiro de 2022 tiña 293.837. 300.000, claro. Terá 290.000 traortes por aí, non? Máis ou menos. Ou moi pesados ou parece que ten máis, tío. Mira, vamos a falar tamén, antes de marchar, que tampouco vos quero quitar moitísimo máis tempo, xa foi un momento que puxen aquí na pantalla o cartel, porque falábamos que Sala Capitol, Fábrica de Chocolate, Mardi Gras, Festival Millo Verde, concertos feitos ata toda agora, pero que agora ven unha segunda parte do ano moi cargada. Por exemplo, o 15 deste mes estás nas festas do barrio da Xuvia en Narón. Que pasado mañá? Si que día hoxe, tío? Martes. Hoxe 12. Sí. O 29 está no Fuscallo na Guarda, Sada, Mos, A Coruña en setembro, Sala Jagger en Lugo, en Cangas, Melide. Bueno, veñen uns cuantos concertiños por diante, ven un segunda parte do ano cargada, non? Sí, está sendo un ano raro, tío, verdad? Porque no principio do ano cando fixemos o aniversario aí na Capitol, aí requeriu bastante traballo, bastante movida, e despois estuvemos aí como un mes sin facer nada, pero estamos facendo todo con bastante calma, tío. E a intención de sacar isto ahora, o sea, son como conceptos para nós, tío. Nós vimos dunha etapa difícil, tío, a nivel de salud, tuvemos movidas importantes, non podíamos tocar, cando un estaba guai, outro non estuvo ben. Bueno, vimos dunha etapa fora do musical bastante mala. Entón ahora estamos como empezando aos poucos, sabes? E realmente digamos, vamos a propoñernos mínimo tocar todos os meses, tío, sabes? Non estar nada parados, porque se nos paramos como que nos acomodamos, sabes? Te acostumbraste a un fin de semana, que se Celta, que se a dar un paseo, que se te vas de vacacións, que se vas. Entonces intentamos, os concertos son máis ben para nós, para obligarnos a estar aí, e porque ahora mesmo temos enfocado un grupo como vamos a intentar tocar todo o ano sin depender de contratación, sabes? Como que habrá anos que te chame moita máis peña a tocar, anos que menos, non pasa nada. Pero intentar facelos nós, tío, sabes? Non estar, só vou esperar a que me chame o Castañazo, o Revenidas, ou quen coño sea, a tocar, tío. Vamos a ir ás salas, tío, vamos a buscar a peña, nas que estén a tope, nas que estén vacías, facémonos igual, tío, para que xente que haxa, sabes? E obligarnos nós a estar dinámicos, a estar tocando, fixamos unhas cancións, ainda temos unha case acabada, xa estamos co de gravar, si, non, sabes, e que sea unha carreira de fondo, imagínate, concertos en decembro, temos o de Melide, sabes, non era urxente realmente poñer ese concerto aí, pero ao mesmo tempo é importante, tío, ter ese foco de xa temos aí decembro, e dentro de 3 semanas ou un mes, a ese cartel añadiremos outras 2 ou 3 ou 4, sabes? Pero é como unha filosofía deste, empezando outra vez, ou puxen unha publicación, cando puxen este cartel, bueno, puxen como estas son as datas que imos a facer tal e cual, e no segundo párrafo puxen estamos os 4 de puta madre, sabes? Eso é importante, porque últimamente non estuvemos os 4 de puta madre. Entón era como, o que eu quero contar a peña é estamos os 4 de puta madre, hai algunhas cancións novas e vamos a tocar, tío. Que máis dá que sea nunha sala que noutra, que non festi, que
Esa é a idea, estamos asentando, empezando tranquilos, estamos empacando os 4 ben todo, e están, para empezar, están guai, tío. O sea, eu non sei como fai a peña que anuncia xiras de 300 conciertos, tío. Nos fai 8 anos, fechamos o máximo nun ano, non sei, tío, 80 e pico, e se tivo que facer ahora, non sei como coño fa. Sí. Porque ahora vexo unha por mes e penso, menuda liada. No, e aparte, ahora o tema das salas, puxose, non sei, imagino que a maioría dos grupos tamén o Moitas pensará bandas, que moi complicado. Complicado era o que che comentaba antes. Antes, fai anos, ti querías tocar nunha sala en Santiago, chamabas a semana anterior e casi siguiente. Hoxe en día é casi imposible. É que Casi imposible. temas salas entre o complicado que encontrar datas libres e que isto daría para un directo de moitas horas, tema cachés. Cachés non, tema alquileres, perdón, cachés non, tema alquileres de salas. Que... Bueno, pero sei, nós, por exemplo, temos que hai algunha, cada unha vai con súas condicións, non sei, non, pero hai unha sala que dixe que non é por criticar, porque ao final cada negocio, lóxicamente, tes un negocio e te decides cobro isto, cobro outro, o que sexa. Pero que sí que se pon tamén un pouco, joder, claro, antiguamente non era tan así, ahora se queres ir, tens que alugar ti a sala, entón xa é complicado encontrar, que xa se pon máis difícil. Levas unha hostia, non hai nadie e palmas ao mellor unha pasta que podías estar, veo que pagando luz, tío. Sí, pero bueno, non sei, tampouco nunca profundizamos no tema de falar con ninguén dunha sala para saber como lle cambiou a eles tamén a vida, sabes, no sentido de costes que teñen que asumir agora que antes non, por exemplo. Entón, claro, para nós, desde o noso punto de vista, cambiou moito, tamén cambiou moito, por eso teñen que facer desta forma agora. Antes, por exemplo, cando tivemos, non sei que sei a cifra, tío, pero imagínate, pues, 200 concertos en 2 ou 3 anos, tío, que era... Aí non medimos nada, sabes? Era como, vamos a todos lados, tío. E chamábate, son unha hamburguesería con aforo para 10 personas, feo que sei, tío, na Pobla de Tribes, tío. Sí. E di, hostia, tío, son 300 kilómetros e, sabes, non... Ahora, como que actuamos, quizás ele é o que leva máis ese tema de cabeza, intentar separalas, sabes? O sea, a Vigo, a Coruña, tal, que salen mellor, que salen peor, pero polo menos é o que che dicía, intentar estabilizarnos, estar os 4 xuntos, tío, ir facendo... A peña, por exemplo, ti, como decías ti antes, non, 10 anos como que parece que é un mérito. Non, realmente. E, e tedes 3 discos e nós, sinceramente, estamos vivindo como se acabáramos de empezar, tío. Porque fixemos a formación nova cando veo o Diego Fernández para unha guitarra máis, para enriquecer máis, eu estaba moi limitado a hora de cantar e tocar, e ao final quero facer todo, tocar, cantar e divertir a peña, e ao final fago todo mal, entón como que vamos entre os dous. Todos estamos ca formación funcionando ben, a verdade, creo que é mellor que nunca, estamos intentando recuperar peña, e peña que se nos caeu porque endureceches o estilo, eres máis rock e antes era máis farándula, peña que se caeu, peña que se engancha ahora, entonces proyecto a largo plazo, vamos a poñer unha por mes mínimo, sairán máis, chamarán para un fest e para... Pero o importante é sempre ter a mira, tío, posta. Hasta decembro temos e despois habrá máis, xaneiro imos ir tamén seguramente a 2 ou 3 sitios do sur, e imos vendo, tío. Que ao final é eso, obligarse, non? Un pouco a facer, a ter, e digo que dices, vai, sei que teño este concerto, sei que teño isto, podes ensayar de outra forma, porque xa, pois, ensayades sabendo que non hai... Que se non das unha meta, pero supoño que, por exemplo, a ti che pasará igual. Ti, por exemplo, podes ter un mogollón de ideas para facer contido, ou vou enfocar a miña canle por aquí, e será hostia, pero a mellor estás en casa e dis, pa que cojones me vou pelear co portátil, co puto editor, ou como antes que falaba contigo que che dicía, non ten puta idea como se instala o rollo este das chamadas, o meu portátil leva... Sabes, se non te obligas, vou non facer, tío. Por eso recupero o fío antes de, se sale algo mal, non pasa nada, tío. Xa o fixeches, está guai, tío. Que ojoles importa? Ademais, por lo menos no meu caso, eu vivo moito máis o que sí, encantame o tema de ensayar, conocelo, pero a min o que me encanta, por exemplo, é os directos. O sea, ir a tocar a sitios, e todo o que falábamos antes, a convivencia cos colegas, todo eso.
Entonces, ter esa meta, ter xa esas fechas, xa non é que te obliguen a facelas, porque, joder, ti se o faz é porque se guste porque queres. Entonces, o rollo é ese, ter esas fechas para poder continuar no sentido de poder seguir disfrutando disto. E tamén está moi guai ter mozas, entendes? Ou mozos, ou todo a vez, pero desconectar un poquinho de vez en cando, porque temos moitos colegas e colegas que están moi intensos, a súa vida sentimental moi ben, pero un poquinho de vez en cando, un poquinho de rock and roll, hai espazo para todo. A ver, é que ter unha parella, ter unha incluso con familia completa co tal, sí, o que queiras. É importante, pero hai que a saúde mental, tío, hai que descansar un pouco das obligacións, sabes, escoller a tua parella, a tua muller, o teu home, os teus fillos, fillas, todo xunto, o teu gato, se tes un gato como super, é dicirlle, quero vos moito, pero este fin de semana e a disfrutar, tío, sabes, que estamos nunha sociedade opresora, venimos nas eleccións e hai que estar tranquilitos. É que importante é a mensaxe que estás dando, disfrutar e coller polo menos, si hai obligacións, hai cousas, hai tal, pero vivir. Ao final trátase de vivir e vos que... Nos estamos facendo ahora mesmo unha conversa que é como o programa de Juan y Medio, sabes? É como vive a vida que che queda pouco, sabes? Estamos ofrecendo un discurso de chavales, somos a puta mierda e queremos decirvos que nada é tan importante, disfrutades, A sabes? ver, é a miña filosofía de vida un pouco nestes últimos tempos, de dicir, por exemplo, vale, vas a concertos, vas a estar gastas ou non sei que eu digo, joder, non tampouco malgastar ter cartos para, pois, te ven un imprevisto ou pagar as facturas, vale, pero partindo desa base, eu fai pouco, unha persona, hai uns meses cercana, tiña a hostia de cartos no banco e tal, e unha persona que nunca iba a nada, sempre quería guardar cartos, sempre quería gastar o mínimo e tal, e morreu con 50. Eu todo penso e digo, hostia, porque, o sea, guai, que se alguén quere vivir así porque lle mola ese estilo de vida, cada unha. Pero neste caso que sabíamos que non era unha persona que estaba disfrutando da súa vida, eu penso e digo, mira, tío, te vas a concertos, compras unha entrada, vas un viaxe, vas cos colegas, te vas ao fútbol, non sei que, sempre tendo para pagar as cousas e tal, pero vivir, liberarte, porque total, ao final sí que é verdade, é un mensaxe de que igual mañá non estás Te dicía moito antes, pero que en verdad é o que resume o momento noso como banda, e por exemplo, a nivel personal, que me conoce de fai moitos anos, eu son moi obsesivo, por exemplo, tío, fago unha canción, estou as 24 horas aí, sabes, con ela, porque teño un problema no chollo, estou super rayado con eso, ou coa parella que teña, está super rayado, como teño que actuar para solucionar. Entonces estamos como nunha filosofía todos de que se resumen non é tan importante, sabes? Como que todos estamos vivindo toda a muerte. E isto aplícase, mola, porque se aplica a música, aos curros, ao audiovisual, ás conversas, sabes? Como nada tan importante, tío. Se vas a estar feito unha merda, non é tan importante. No, ao final, extrapolándonos, por exemplo, a tema banda, sempre intentas ter unha filosofía de, bueno, vou seguir este camino porque é o que me está gustando. É o que lles digo sempre estes. Un día salonos unha canción máis metalera, pois salen unha canción máis metalera. Outro día sale unha canción máis carrilla. Ao final, tens que facer as cousas que che gustan e o que disfrutas. Tamén foi o que aprendimos. É un hobby. O sea, non lle tens que dar tanta importancia. Xa pasamos a época, tío, de querer vender a moto, tío, de querer anunciar, de subir as mellores fotos nas que parece que eres o jefe, de vender a moto de que banda de puta madre son, de querer convencer a todo Dios, de que che sente mal que te critiquen, de que te sintas o puto sabes?